Xa está, ahora bien. Dime. Ei. Chao, Deu. Feli, ahora. Dime, vos. Estou preguntando aquí, pero tedes líquido de dirección, ó? Hai de Non contestar. contesta nada. Eu non sei se é ese técnico, pero O Seré sempre ten de todo. É costa arriba. Eu de novo agora prefiro subir no coche. pero ahora sube. Baixarlle máis aire. Ou baixar máis aire. Ven tú, botalo. Ven, corre, para de berrar e bótate aquí a botalo. Está con Dios. Sempre faz igual. Segunda tecla da vai. Vai ao segundo botón. O que dice desbloquear. No, eso non é. Vai ao de outro. Marge dá que desenvolva así, se non dá andado el tanto. Corre Johnny, que este corre moito, Ui, para! Ao revés! Ao revés! No, 3/4 de hora. Tira Johnny, que se non te... Tira, que senón vai a facer o mismo. Vai facer o mismo. Manda para aquí. Que vaya despacio, que lle vai enganchar outra vez. Mandar a todos a tomar pelo... Aí, xa enganchou. Vale! Ahora xa. Xa chega. Acepta esa baila. A ver se non baila de todo hoxe. Pero tampouco lle fai moito, o sea, con unha pouca axuda. Sí, é que... É que hai que poñelo en galego, arre e xo. Capaz de aí, Oiche, o cable do cunche que poñelo en galego, arre e xo. Nada de ou nin pollas. E despois como na primeira. Tem que fazer. Está caro aí. Está carísimo. Non, atrás ten moito. Diante non sei, pero atrás ten moito.